Pelos pais, 2 anos. Pelos irmãos, 1 ano. Eso. Pelos maridos, mulheres? Pelos maridos, 4 anos. Xa bueno, te digo, se si era a muller un pouco máis de edad, xa me caso non nos acaba. Recordo que non se podía oír nin a radio nin ver a televisión. Uh-huh. Claro, a carne débil. Outro día de morrer, a xente na casa, puñía eu acórdame con Carmen, de Montevideo, pois unha a caldeira de coser, o pan, puñámona cheia de agua e roupa ali a tiñir, roupa a tiñir. Por certo, esa roupa, despois destiñía moitismo. Alguna aguantaba, pero outra viraba fea, fea. E botábase lle moito sal ás pastillas de tiñir e moito sal para que tiñira a roupa. Ese ano de luto polo abuelo, ou medio ano, que fora, un ano. Non se podía salir. Pois non se podía salir da casa, non se podía ir a un baile, non se podía nada, nada. Tiñamos que estar todo o ano metidinhos na casa sin poder ir a sitio ningún. Era a diversión que había, que eran os bailes, non era outra cousa. Eso en Semana Santa? En Semana Santa. No día de que morría Nuestro Señor, o día do Jueves Santo, acababan os oficios todo tapadinho, cruz, santos, todo. Hasta que sábado de resurrección. En cambio, agora xa non tapan nada. Eu estaba a Carvacas e non se pude oír a radio porque estábamos de loito. Xa non recordo se eran 2 anos que había que estar así ou canto tempo. Estábamos moi avisados. Eu, de todas formas, claro, a forma de puentear aquel asunto era levar a radio, levar a baixinha, e no caso de que viñera xente de por aquí. Que non te viran con ela. Que non me viran con ela porque eso era... pois faltarlle o respeto ao difunto, non? Claro. Porque había que, mire, naqueles tempos, pois había que agardar o luto moito, moito, moito. Pero non era só poñerle roupa sola negra, había que poñer un paniño á cabeza, negriño así, atadiño, e con ese paniño ibas á misa e ibas aos sitios que ibas. Si era un luto por un pai ou así, si era por menos tal, non se poñía o paniño tanto, pero non había que poñerlo. E foi unha risa, porque eu cando naceu Elsa, a primeira, eu estaba na cama, e con un pano negro na cabeza. Porque morrera quen? Morrera... Padriño. O meu padriño. Sí. O meu padriño. Claro. E entón, eu queria sacar o pano, pero non me deixaban, porque dixen que me collía o frío. E como daquela mandaban as patronas, as parteirinhas que viñan, as fardas da casa. Entonces, e como tiña luto, un pano tiña luto, non me deixaron sacar o pano negro da cabeza. E eu ali, dar a luz, tiña ali a criatura e o pano negro posta a cabeça. Eu ese canto penso, río-me sola, digo, que pintei eu que o pano negro da cabeça. Un chavalí. Eu cando morreu o padriño, tiña eu 16 anos. Claro, e de pronto... Sí, e de pronto, aquel ano entero, eu tiña que estar a sentirse as bombas nun sitio, a música noutro, e non na casa. Non, sempre. Sí, os homens guardaban o luto tamén, pero con a cinta de chaqueta. Pero na roupa de vestir, ou na diario non? Na diario xa nada. Poñían un botón negro na camisa. Sí, un botón negro, corbata negra, cando salían, e unha franxa esta negra que poñían na chaqueta. E eso poñíano todos daquela, naqueles tempos. Ou despois, ao mellor, na puntiña da solapa da chaqueta, un regret. Unha cousinha negra aí. Bueno, estaba tan tranquilamente e vexo pola corredoira que vai ao Choupelo, que como é a corredoira da Devesa, a corredoira sí. De non sei que nombre ten, a verdade, agora mesmo. Vexo que veñen aquí os, me acordo, bueno, uns, ou se me acordo, non direi que me acordo, ou direi que non me acordo, e xente de por aquí, e cacharon ca radio posta. Non me dixeron nada, evidentemente, pero quedei asustado, sentínme collido en falta. O luto era para as mulleres. O luto para diario, unha roupa, para boa. O sea, mulleres, unha muller de diario iba sempre de luto. Un corpo, o calor que había, a xachar e a traballar con aquela roupa negra que ardías con ela. Sí, sí, porque o calor, que a roupa negra dá calor. Sí. Eu acordo-me cando saquei un luto. Miña madriña regalaba unhas medias de canelóns que lle chamaban daquela amarillinha, bonitas. Eu saquei o luto, puxen aquelas medias e puxen un bandil blanco. Dios, xa era feliz. Dios, que ben me vi xa. Era unha pasota. Oh, poucos anos tiña. Ai, que ben. Que agora é un chiste, pero que hai
un montón de anos, para mí foi un drama. E durante un tempo eu tiña medo de que viñeran aquí a casa, que me delataran. E que estuveran as repercusións negativas. Efectivamente, que me montaran un Cristo del Copón. Xa. E polo grau non podías sacar as medias. Tiñas luto, había que tacar medias. Que é o primeiro que quitas polo grau cando vai calor. Claro. Daquela non se podía. Pero si enches pernas blancas é como non sacar as medias. Claro, claro. Desde logo. Por eso era... Despois xa foi vindo un luto máis bonito. Foi vindo un luto as medias grises, unha cousinha xa gris, e despois o luto negro. Pero xa era un luto bonito. Pero o antigo, de cando eu era unha nena, baita luto. E despois había o alivio, non? Ah, e despois o alivio. Despois de que pasaba aquel tempo do luto negro, comprabas unha roupinha así de... Así de dibujitos, entre blanco e negro. De ulleños, de... E vestíaste con aquela roupa, dous gastos. Un riacho outro calquera e alabai. E alabai, porque, claro, porque... Sí, non tivemos moitos vellos na casa. Non moitos vellos. E por todo o luto. Cando non era un ano, era medio. Tamén, cando eu dei a luz, sería o primeiro, sería José. E eu morría que a sede. Ai, sí. E a mí non me daban máis que cousas que... Este morría que a sede daban e... A unha de galiña quente, se ve? Eu como vi aquí. Eu a sustancia que lle chamaban de galiña, a mí non me gustaba. E despois chocolate, chocolate quente, fervendo. E chocolate, eu aquelas cousas non me apagaban a sede. A auga sei que non se podía tomar, non? Que era mal. E antes veía aquí, que viña todos os días un pouquinho despois de comer. E eu dixo, morro, que sede? Nada, non te preocupes, que vi unha taza. Unha bodega, cal é o blanco? Eu dixo-me cal era, sequei unha boa taza de viño blanco e trouxe-me. Bebeu-me toda, me asentaba. Ai, me prestou. E dixo-me, espera, toma outra, que outra te fai mal. Fui por outra taxinha de viño, e tomou dúas taxinhas de viño que ven que dou. Saleu de sede, mira que José é máis feito esa cosa.